É moi importante repasar a filosofía dos afectos, e é moi importante hoxe facer filosofía dos afectos, que facer filosofía dos afectos é facer o que fago eu, pensar nos teus vínculos, en como ti te colocas en sociedade respecto das outras persoas. E mudar, analizar todo iso. E aí ti vas conseguir, claro, outro nivel de conciencia social, de consciencia humana, sí? E vas conseguir, por suposto, saúde emocional, saúde afectiva, logo, saúde mental. Ti, como a ser social e como a ser emocional, se ti en sociedade te colocas dunha forma responsable e san, protexes a túa saúde mental. Protexer a túa saúde mental, se protexer a túa saúde física require de que 2-3 días por semana fagas exercicio, que te hidrates ben e que teñas unha alimentación san, a túa saúde mental require de que esteas en sociedade dunha forma responsable, que teñas unha hixiene emocional, non estar agarrando vínculos que che fan mal, non estar loitando por historias de amor que se loita hoxe, que nin son de amor nin nada, que só te perxudican, porque estás seguindo uns mandados, non o sei. Houve un tempo que anunciaban o tabaco, e ata dicían que era moi bo. E hoxe anuncian que, case como o Roberto Carlos, non? Que teñas 1 millón de amigos e que sexas moi madura de non te enfadar e non bloquear e non... Parece que nos empuxan a a enfermidade mental, ou polo menos a enfermidade emocional. Hai que pensalo. A hixiene emocional ten que ver con non deixar que esta violencia estructural, non? Emocional, pois cortarlle ás persoas, dicir, mira, non, isto que faz, non, a min faime mal, logo non o quero. Sí, non te quero na miña vida porque ti faz cousas que a min me fan mal. Mais aló da ética de eu son así, e son moi estoica, e son, porque eu, por exemplo, teño, e creo que todo o mundo debe ter, tamén está unha parte que é máis, como dicilo, máis individual, que non individualista,